Hola, bo día. O punto de hoxe é un punto de... Bueno, podría ser de varios sitios. Esta zona que vai desde C hasta Muros, Carnota, Mazaricos, na que bailan estes pasos sincopados. O de hoxe vai ser un corte e escapar co pé, ben? E ta tan tan tan. Ben, podemos facer por un lado ou outro. Ta tan tan tan. Ben, isto tanto fan de frente, ta tan tan ta tan tan tan, por exemplo, como faise de lado. En este caso ímolo facer de lado. O punto é realmente sinxelo, son 3 embotados, 1, 2, 3, e ora é cando facemos ese ta tan tan tan, que é como se probáramos a auga estuvera fría e nos retiramos o peca, vale? Imaginade que estades na praia e ides a probar aquí esas praias de Galicia que teñen a auga así tan quentiña, verdad? E, ai carai, e é o mesmo, ta tan tan tan, ben? Vos lo repito así de frente, ta tan tan tan, e botar a punta, golpear co pé de abaixo e retirala, ben? Entón, o punto é moi sinxelo, facemos 1, 2, ta tan tan tan, vale? 1, 2, 3, perdón, ta tan tan tan, 1, 2, 3, fago un pouquiño de frente e así vedes mellor, 1, 2, 3, ta tan tan tan, ben? 1, 2, 3, ta tan tan tan. Veña, practicade, son chulísimos estes pasos sincopados.